aquí está. ¡Opa, gentiña da boa! ¡Qué alegría vermos aquí, que cacharrada, facendo ruido, por non variar! Bueno, hoxe temos unha receita moi curiosa, moi chula. Vou vos contar unha historia que se facía o meu pai fai moitos anos, porque dixo, imos a traballar con auga salgada, con agua de mar. Agora xa se comercializa, xa ten aí... Bueno, vamos a ver que nos conte Rafa, que é o experto. Imos a facer uns fideos, torralos un pouquiño, e imos a traballalos con un abadeixo que teño aquí xa vedes limpiño e con uns langostinos, vale? En auga de mar. Claro, dicides vos, auga de mar, a que se lle ocurre mercar auga de mar? Vamos a ver por que se merca, por que non vamos aí á costa a buscarlos aí, vale? Mirade, temos unha luriña. Isto, que imos a marcar o primeiro, pero isto vai a ir co abadeixo, que son tres lagostinos. Tres lagostinos porque para dous ou unha cosa así ou para un. Tampouco vou asar todo o abadeixo. Temos unha cebola, perexil, allo, loureiro, azafrán e o fideo. O fideo número 4. Existen fideos de fideuá, outros fideos máis pequenos. Este é ideal. Probade con este e despois vosotros vades explorando por aí. Aquí teño estes cacharros que agora vos explico para que. E imos a facer un sofrito con estes elementos, con unha cebola, con un pemento, con dous anxos, con tomate concentrado e con un chisquillo de coñá. Antes falaba do arroz con lubrigante. Isto non vos soa? O arroz con lubrigante, verdad que sí? Pois por aí vai o conto, non? E aquí teño auga, 12 con 30% de auga salgada. Que xa teña eu, pero bueno, temos que chamar. Rafa Durán, que andará, eu non sei onde ir a buscar auga de mar, porque este é capaz de ir. Eu sei un sitio onde fan auga de mar. Onde estás? No Courel? Ei, non te tires da moto, amigo. Rafiña, onde estás? Oído en camelle, che. No Courel non está, eh? Que tal son que, amigo? Aquí o reportero recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E se queres auga de mar, eu levote auga de mar. O que pasa que auga de mar en Galicia non sei se atoparei, a verdade, non sei. Ariel, listen to me. Por certo, sabes por que o mar sempre ten espuma? Porque está Ariel. Under the sea, under the sea. Darling, it's better down where it's wetter. Take it from me. Up on the shore, they work all day. Out in the sun, they slave away. While we be boating full time, you floating under the sea. Pero, Rafa, que faz, home, que te vas a matar nas pedras? Non te fai falta, mira, teño aquí agua de mar, a mellor agua da Costa da Morte. Pero vamos a ver unha cousa. Eu collín auga de mar porque o noso chef, Xoán Camiseiras, me pediu auga de mar para cociñar. E ti vesme con isto, eres, como te chamas? Ricardo. Ricardo, eu son Rafa, encantado. O reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. A ver... Tites aquí auga de mar, envasada. Efectivamente, sí, señor, da Costa da Morte, da mellor zona, a mellor agua. Pero eu tamén teño auga, que pasa, non serve esta? Non, pero esta está filtrada e preparada para poder cociñar con ela, claro. Ti non será Ricardo de Bretema, que se dedica a envasar auga de mar? A envasar auga de mar, exacto. Como vos deu a vos por comezar a facer isto? Bueno, o inicio é que nos vimos que noutros sitios tamén se facía, e nos dixemos, joder, se o fan no Mediterráneo, que a agua que teñen, nos, aquí temos que facelo porque é moi superior a ele. Que tamén é moi bo mar, que tamén é moi bo mar. Sí, pero este é millón. Vos filtrades a auga de mar, que a colledes aquí. Collemos aquí, deixámola decantar un par de días, filtrámola, envasámola, e fanse os análisis nun laboratorio que nos permite poder, a continuación, poder vendela, claro. Vale, e para que se utiliza auga de mar? Porque bueno, sei que Xoán que vai cociñar con ela, pero... Bueno, pues mira, utiliza moita xente para cociñar, o que pasa que ahora a hostelería está un pouco tal, entonces non houve moita... O sea, no asunto da hostelería. Xa. Pero bueno, véndese para veganos tamén. Ajá. E para facer diversos produtos. Por exemplo, nós temos unha cerveza que a facemos nós, bueno, que a facer unha cerveceira de Lugo que nos fai a cerveza con agua de mar. Anda. Unha ginebra con agua de mar, unha tónica. Pero non está salgada, non? Esa tónica. Sí, claro que está. Un pouquiño, sí, un pouquiño salado. Porque claro, é o que ten de agua de mar. E para bebidas isotónicas. Anda, que curioso, sí, señor.
Entón, esta casi mellor que non. Este mellor utiliza este, agua de mar Bretemann. E ti cociñas con este auga? Nos cociñamos, sí, no, mariscos, arroces... Sí. Porque Xoanqui creo que vai a facer un peixe, non estou seguro. Xoanqui, vale che? Home, se vale, perfecta. Sí, claro. Non? Sí, hombre. Pois claro. Aí che mandamos auga de mar, non te molles, pero mollate na receita. Graciña, Ricardo. Gracias. A ver que fai, eh? A ver. Chao. Agur, compañeiros. Aquí a temos, a uguiña de mar. A que gula yodo, non? Como decimos, a que sabe? Sabe a mar, non? Cando collemos percebes. O que che din eso, e dices, pues, toma, déxame a mí os percebes, bebe ti a uga de mar. Mirade, 100%. 100% para os mariscos. O que fará aquí os compañeiros, non? Si que é certo, e cambia o conto, eh? Non é o mesmo si que hai a proporción, que os cociñeiros xoguen entre un 50%, un 60%, unha cousa así. Para o marisco, coidado, eh? A partir dai, falamos de outras proporcións. E que depende moito da textura, por eso varía entre o 25% e o 35%. Si xogades con unha proporción de un 30% con respecto á auga doce, por aí vades dado no clavo. Que é o que teño feito aquí? Aquí teño un 30% de auga de mar, e o resto un 70% de auga doce. E aquí teño solamente auga salgada. Que imos facer ca auga salgada? Imos facer unha salmueira. Mirad, comentaba antes meu pai, eso, ademais o tiñemos na marola, tiñemos os bistés a marola. Eu non sei se contei un día a historia dos bistés a marola. Se me dá tempo, vou la conto, porque senón me enrollo a falar e que non me dá tempo a nada. Entón, mentras vou cociñando, imos facendo a cousa. Vou facer a salmueira. 2 minutos e medio. Neste caso, é un abadexo. Oye, que tedes na praza, que tedes unha pescada aí do pincho, non dudedes. Que tedes un bacallau fresco. Bah. 2 minutos e medio. Como nos pasemos, xa empeza a coller exceso de sal. Ben, non me enrollo máis. Cubrimos. Con agua de mar, e agora aquí os compañeros me van a avisar porque 2 minutos e medio e retiramos e deixamos aquí os coar. E a partir de aí comezamos a traballar. Este é o proceso de salazón. Cambio o conto ou non, facede o comprobades, pero vades a ver, é importante que a agua de mar este fría, eh? Este moi fría. Que fai o frío? Contraer a carne, vai a volver un pouquito máis preta, vale? Por lo tanto, esos 2 minutos e medio, despois retiramos e escoamos. O que falábamos, vale? Co caldiño. Chisco de aceite de oliva. Acercamos aquí esta bandeixinha, ven para acá. Aí vai. E temos a cebola. En anacos, bueno, nin brunoas, ni nada. Isto, ao final, non o imos aproveitar. O que imos a facer é o caldo. E o caldo, neste caso, o principio da receita comentaba de que pensamos ese caldo con ese corpo, con ese torrado, non? E para iso que se vaya facendo, é moi importante, antes de botarlle a auga, que todo isto torre moitísimo. Moitísimo, bueno, dabondo. Dabondo. Como non prenda o lume, mal vou. Moi mal. E a pajada xa dicía, isto non canta, que lle pasa aquí? Vou cambiar, vou apurar por este un pouquinho máis, e despois volvo a cambiar, vos parece? Aí está. Aí está. Este apagamos, seguimos. Para o peixe, sempre unha ou dúas folliñas de loureiro, un dente de allo, un ou dous, como vexades. Vale, teño aquí un platiño. Aí vai. O platiño sufridor, o que leva ao lixo. Xa o temos machacado aquí. Unha vez que rompe, vosotros o notades, por que rompemos? Bueno, rompemos antes para cascar mellor o allo. Pero despois, se non rompemos, non solta. Isto é o que nos interesa do allo. Vale, entón rompemos ou picamos ou rompemos. Pero así para un caldo vale perfectamente. E comezamos a traballar. Importantísimo, por favor, traballade o caldo. Nos arroces e nas pastas, eu atrevo-me a decir que é o 80% do sabor. Falou un compañeiro de que agora venden a auga de polvo. Ven, están avisándome, 2 minutos e medio, fora.
Aí o temos. Daqui imos aproveitar tamén esta espinada de abaixo. Por suposto, xa sabedes que non tiramos nada. E agora, mirade, antes de botarlle o caldo, de botarlle absolutamente nada, facemos aquí, nunha esquiniña, collemos un prato. Truquiños que engrandecen o prato. Os truquiños de Estachevo. Os pensados. Aquí, Luís e máis, se facemos así, se collemos isto e marcamos antes e potenciamos un pouquinho máis o sabor do caldo. Ai. Baixamos, quieto. Espera, ainda non, Tranquilo, este non é o truco. Non é darlle voltas e marear aquí a... Nesta esquinilla, vedes, lagostinos. Estos, ímolo aproveitar. Marcamos os tres lagostinos. Marcamos as cabezas. Fora. Un par de garfos. Vedes por onde vou, non? Si collemos unha tixola aparte, deixamos todo, temos que deslasar despois a tixola. Bueno, pois isto non é outra cousa que aforrar unha ferramenta e que quede o caldo aquí todo dentro. Como vedes, este aceite, vedes que está collendo unha tona de cor laranxa. Estas cabezas xa están. Isto interésanos moitísimo, moitísimo. Fora. Esta é a cor que precisamos. Oes, eu botei primeiro isto para ir facendo. Se sodes moitos, buscades unha tarteira, en vez de buscar isto, o facedes en grande e primeiro marcades. Reservades en ese aceite que o tedes aromatizado, que as cabeciñas do lagostino é donde comezades a traballar. Doado, doado de cociñar, faciliño. Vai. Mirade que chuliños, Hai un. Outro. E o terceiro, bueno, os lagostinos xa vícheles. Están sin o estómago de dentro, que eso cortades, tirades e xa vos sale. Bueno, metede aquí o ollo, por favor. Isto é o que nos interesa. Isto é o que buscamos. Entre isto e auga de mar, antes estaba falando da auga de cocción do polvo, non? Que agora xa segue, tamén se comercializa e tal. Pois falaba con un compañeiro que o único que precisamos para facer un arroz espectacular. Arroz, auga de polvo e sal. Nada máis. Absolutamente nada máis. Por eso insisto tanto no valor dos caldos. Comenzamos cantidad de veces as receitas de Estachevo con os caldiños ben preparados. Por algo será, E si insisto, por algo será. Vedes a tona, xa é diferente de outros que facemos, non? Ben, a partir de aquí, que lle ven ben? O perixel que non falte. Se queredes meterlle, pois, máis peixe, un poquinho máis de verdura. Hai xente que incluso lle bota cenoira. Eu non lle boto moita cenoira. Explico por qué. A cenoira é un vexetal de cocción larga. Entón, para que colla todo o seu sabor, o ideal sería relala, non? A cenoira casi identificamos un poquinho máis que as carnes. Aporta moitísimo máis por eso, porque precisa toda esa cocción para dar todo o seu sabor. Por eso eu sempre tiro con verduras blancas, con cebola, allo porro. Ahora, que vosotros sempre o fixechedes con un pimento vermelho. Adiante. E agora, é cando imos co 30 de auga. O que temos aquí, se lle metemos 5 litros, auga chirli, non? Eso é auga chirli. Entón, imos traballar cunha proporción. Aproximadamente aquí non vai chejar un litro. Si, é moito chexa, isto chexa. Aí, sin máis. Vale. Eso é. Un chollo feito. Teño a tixola onde vou a marcar. Quieto, que me faltan aquí as lubriñas. Adentro. Subimos a tope.
Unha louriña, dúas, que teñes aí no conxelador. Ben, de acordo. Tamén. Encauzado. Para adiante. Esto, fora. E agora, a segunda parte de facer uns bons fideos. Que é o sofrito. Aí vai. Que non resbala. Estou empuxando, non resbala. E non quero levantar porque son tan torpón que seguramente que me cae algo. O azafrán, en pó, tamén para dentro. Veña. Eso, eh. Isto fora tamén. Outra voltiña. E listo. Ben. Un anaco. De pemento vermello. Unha cebola. Un dente de allo. O coñá e o tomate concentrado. Imos a limpando o mesado, que a min gustame traballar sobre limpo e ordenadiño. Comezamos. A cebola. Como a queremos? Como a queredes vos? Queredes atopar no padal? Queredes atopar na boca os anacos de cebola? En grandes? Non queredes? Non. Anacos moi pequenos. Creo que foi onte que me dixo unha compañera, collo un relador. Que pasa cos reladores? Soltan moita auga. Queda a cebola moi pastosa, non sabedes? No momento que comeza e desaparece toda esa auga, apenas queda a cebola. Depende que para que receita podemos usar o relador, pero eu prefiro o coitelo, eh? Aí está. Veña, prendemos. A ove. E adiante. Veña. Pois mira, vou vos contar. Os vistes a marola? Meu pai, miña nai, perdón, tiña taberna esa, non? A todo durante 8 anos, solamente traballamos pescados e mariscos. Ali non entraba carne. Bueno, meu pai o tiña prohibido. E aquí non entra un anaco de carne. Nesta tabería, mariscos e pescados. Tiñamos 5 mesas, nada máis. E resulta que chegou un amigo del e dixo, joder, a miseiras, tío. Todo peixe, que pasa? Non pensas que estamos apestados, non? E meu pai dice que non, tío, oye, para comer carne, pois tes sitios especializados en carne. E tes tabernas, mesós, e tes en todo. A mí gustame traballar o pescado e tal, daquela traballábamos, estou falando nos anos 80, que traballábamos moito, tuvo moito éxito, cas ovas de pescada, cas cabezas de bacallao, estas historias. Bueno, chegou co conto do bisté. Entón, colleu el, chejaron, era no brao, e colleu as sardiñas, abreunas, fixo esta salazón e despois se volta e volta. Nun principio fixo de cachondeo, para cando viñera el, que viña todos os sábados e tal, oye, teño el bistés, de feito puxo na pizarra, bistés a marola. Colleu, teño bistés para ti. E cando lle puxo unha sardiña adiante, pero é isto, bueno, é un bisté de sardiña, pero é un bisté, ti non me especificaches de que querías, así que tes un bisté, non? O tema é que a xente pideu e non podíamos quitar de carta. Encantoulle. Bueno, anécdotas, por eso eu sorrío moito que Auga do Mar, porque Auga do Mar pois xa tuvo, na miña casa tuvo moita presencia. Na casa de calquer mariñeiro, penso, Porque desde logo, os que vivimos preto do mar, cando nos traen os percebes, cando vimos comprar uns percebes, unha centola e tal, con que cocemos? Auga do Mar. Baixamos a Ribeira, vamos hasta lá ao fondo e tal, pero claro, é un privilexio para uns cuantos, nada máis. Temos moita sorte de vivir onde vivimos. Bueno, como vedes? Mirade, deixademe aquí un segundinho que eu vou rematar de facer o sofrito, vou rematar de facer o caldo e vémonos agora mesmo. Ta agora. Olliño, aquí dentro. Olliño e fuciño, por favor. Vedes, non? No número 5 debe de levar unos 3
4 minutos aproximadamente. ¿Vedes este colorciño? Bueno, xa, en realidad xa ten todo, xa colleu medio color. Pero vedes este torradiño, isto é o que nos interesa. Este é o trucazo. Non botedes en auga, facede isto previo. E este é un far. Oye, que lle faz? Que lle faz para que te quede tan rico? Hai que compartir. Claro que sí, falando as cousas, como se adianta. Bueno, cando comentaba antes que quería torrado, aí é como queremos, Non queremos negro, lembrade de Enzo Pireno, pero sí isto, marronciño. Tomate concentrado ou polpa de pemento choriceiro. Valle moi, moi ben tamén. Por que cambiei eu? Porque botelle moito pemento. Entón dixen, bueno, quizáis imos amortiguar demasiado o sabor, non? Dice, vamos a fazer marmelo co tomate e listo. E agora, mirade, 6-5, isto para telo controlado, isto temos listo, O caldo está listiño tamén. Ben, mirade, un pouquiño de coñá e flambeamos. Botamos aquí na esquiniña. Vale. Aí vai. Cuidado as pestañas, Cando fagades isto. É unha cousa importante, ahora en serio, sí que é certo que é lume. Hai que ter cuidado. Cuidado que campana esta actora. Non fagades isto nunca, inda que teñades limpa, dá igual, non o fagades. Porque a campana extractora, vosotros chegades a limpar hasta certa parte da campana extractora, pero hai unha tubería que sube para arriba en donde está sen limpar. Hai moitos accidentes, cuidadinho, Agora, non deixedes de facelo, porque tamén dai un toque torrado que é demasiado. Témolo? Sí. Aí está. Gustaríame que estivedes aquí, De verdad. Que facemos con isto? Adentro. En esta tixola. Esta non vai para a pía. Ven outra parte máis. Dios, como estou disfrutando con estes platiños, encanto. Encanto. Aquí mesturamos. Sabedes por que me gusta? Por que disfruto? Porque sempre saco sorrisos con estes pratos, sabes? Fajo moito, coño. Sabedes que son de xuntarme. Eu non concibo a cociña sin amigos. Entón, pois, como sei o resultado e como sei os amigos, non? Que collen e sinceramente veñenme co prato, hai un pouquiño máis. Aquí, o que imos a facer é ranca, tranca, matranca, a tope, 9. Marcamos. Ben, cubrimos con auga. Escoada. Vedes o color do caldiño? Ese é o proceso previo que fixemos antes. Se non, saldría completamente clariño. Cuidado, hai recetas que é interesante, Facelo así. Deixa de baixar e que comeza a tirar. Aí está. Meneamo. E seguimos traballando con isto. Despois, o único que nos queda, é 7 minutos aproximadamente. Tedes dúbidas, colledes un fideo, probades, estaba dente, que era un poquinho máis, un minuto menos, eu non vou dicir, falando de 7 minutos, 6 minutos, non me fagades caso preciso, nin a mí, nin a ninguén, porque dependendo do lume, da cantidade de evaporación que hai, faise antes ou faise despois tamén. E despois, cada fideo, diferentes marcas. Se estamos barallando de 30 segundos, cal é a solución? Probalo. Sen máis, como facemos cos espaguetis moitas veces, non? De tirarlo teto. O probamos e xa está. Ben.
E no último intre, imos incorporar estas cousillas aquí dentro. Bueno, seguimos falando, vale? Na esquiniña aí da mesa. Dentro de, pues nada, o chisco dun ollo. Ata agora. Nun cunco poñemos en salmoira a pescada durante 2 minutos e medio en auga de mar. Nunha pota facemos o caldo dourando moi ben todas as verduras. Na mesma tarteira marcamos os lagostinos, retiramos e reservamos. Nunha tixola rustrimos a cebola, o pemento e o dente de allo ata que estean ben torrados. De seguido, engadimos o tomate concentrado e flambeamos con media copa de coñac. Nunha tarteira douramos os fideos cun chisco de aceite de oliva, incorporamos o rustrido, mesturamos e cubrimos co caldo. Na mesma tixola onde fixemos o rustrido, marcamos o abadexo. Empratamos e listo para comer. Aquí temos o abadexo feito na tixola onde rustrimos. Isto ten un saborazo que flipades. Xa así, sen máis. Aí. Poñemos os 3 lagostinos. E despois unha cabeciña. Por iso, se que algún quere facer o... Sabedes por onde vou, non? Como... Aquí somos como xaponeses, que podemos facer ruido, sabedes, non? Cando toman a ramen que van... Pois aquí igual está permitido, vale? Unha cabeciña para o chollo. Vindes comigo á horta? Un segundiño, non tardo nada, Porque imos a coller un pouquiño de verde. Somente un pequeniño, mira, trouxome este... Alex Pitu. Mira que perixel máis chulo trouxo. Tenho que presumir dele de algún xeito, non? Pois aí vai. Poñemos aquí na esquiniño do prato. E listo para comer. Lembrade, o sorriso sempre na cara. Unha aperta... Mirade, isto non deixedes de facelo, Vos lo pido, por favor. Ademais, aquí non digo que sexe unha receita pechada con respecto aos ingredientes, pero cos pasos e cos tempos, marcádeos. E chegaredes a disfrutar de un pratazo. Bueno, dito, un sorriso e ata outro día. Un biquiño a todos e a todas. Chao.